A feira antes era todo o día, desde pola mañán hasta a noite. Había feira de ganado, que agora apenas hai, pero a xente pola mañán viña a vender, as señoras, aquilo que lle sobraba na casa, de fabas, e de ovos, e pois pola tarde viñan a comprar unha tela, uns zapatos, era feira todo o día, hasta a noite. Agora ás 2 da tarde xa termina. Era a salida que tiñamos na nosa infancia, e na nosa adolescencia. Era onde viñamos á feira, a pasear e a comprar algunha chuchería, se tiñamos algunha peseta. Cambia moito en todo. Non había os coches, había ganado, que hoxe non hai, e había todo iso que ves, recinto para aí, estaba todo cheo de ganado. Hai máis xente, é un ambiente diferente. Antes o que viña á feira, viña para comer a comida da mediodía, e despois pasar ben por aí, porque a feira había hasta cada noite. Se cada había a feira todo o día, empezaba máis tarde que a hora. Pola mañán, empezaba cada ás 12 ou así. E daquela moitos viñan á feira para xogar a baraxa, a partida, a máis comer a comida da mediodía. Barriga Verde era como unha especie de teatro, unha especie de teatro de payaso. Era moi popular Barriga Verde. Sí. Pois sacaban unha copla, entón vendían as coplas polas feiras. Sí. E hoxe xa logo non se venden CDs, porque conectas internet, poslle un altavoz e pos a quen che dá a gana, non? Ali había de todo, había ovellas, cabras, burros, bueno, os burros dicían que era os 29, porque había dúas feiras, o 17 e o 29, e vacas, becerros, de todo, pero agora non hai nada, e xa non hai nada de animales nesa feira. Onde hai algún animales tamén é en Chantada. E tamén hai, non hai tantos como hai aquí, pero tamén hai.